Que tal, como están? Benvidos? Comezamos hoxe este espazo informativo en clave festiva porque a cidade xa está de celebración. Hoxe inaugurábanse oficialmente as festas da Ascensión con gran ambiente na rúa, amenizado, como sempre, polos tradicionais cabezudos. Mañá será xa o día grande. Moita troula poidemos ver dende este mediodía polas rúas de Compostela, claro sinal de que unha das festas máis queridas polos cidadáns xa está aquí e que a Ascensión ten algo especial que se fai notar no ambiente. Aínda que na Alameda xa levan funcionando dende a fin de semana as atraccións de feira, o inicio oficial das festas produciuse hoxe, amenizado coa música e os bailes dos cabezudos. Xa cara a final do día toca a noite de concertos. Na Praza da Quintana actuarán dende as 10 os grupos Efecto Pasillo e Furious Monkey House, ademais de Álvaro Soler e o compostelán Freddy Leis. A música na Alameda correrá a cargo a partir das 11 da Orquestra Ledicia, mentres que no Toural estará a Orquestra Chicharrón. Para a mañá, día festivo, celebrarase como é tradición a Feira Cabalar en Amio. Ao longo do día actuarán polas prazas do casco histórico varios grupos tradicionais e pola noite volverán de novo as actuacións musicais ao Parque da Alameda, a Quintana e o Toural. A programación rematará o domingo, día 8. Poden consultala na páxina web do Concello santiagodecompostela.gal. Pois pro voceiro socialista Compostela Aberta non sente a cidade e por iso non lle dá a importancia suficiente a estas festas da Ascensión. Paco Reyes baséase na contratación pola vía de urxencia de algunha das actividades da programación e tamén na deixadez do goberno que di segue a manter a Alameda epicentro destes festexos en moi mal estado. Cos 240.000 euros que o goberno local inviste na Ascensión, o PSOE considera que as festas terían que ter moita calidade. Sen embargo, o voceiro socialista non ve nada especial na programación, senón todo o contrario, considera que se trata das mesmas actividades de sempre. Ademais, para Paco Reyes, Compostela Aberta demostrou moi pouco interese nesta celebración, xa que algúns dos actos, como a comida dos maiores, foron contratados pola vía da urxencia. O primeiro é que todo o tema da programación das festas, unha vez máis, como está a acontecer dende que Compostela Aberta asumiu o goberno desta cidade, chegou tarde. Tan tarde chegou que, oh sorpresa, a contratación se tivo que facer por, negociados en publicidade. Outra vez, un negociados en publicidade. Do que nós vimos de programa de festas, a verdade é que se mantén o máis convencional, tampouco é unha gran novedade. Pero o que máis lle chama a atención ao socialista é o estado da Alameda, o epicentro da festa, onde tocan as orquestras e onde están instaladas as atraccións e a Feira do Libro. Xa hai tempo que o PSOE denunciara a mala conservación do firme. A día de hoxe, incide Paco Reyes, o parque segue igual, incluso con este muro, derrubado por mor dun dos temporais do inverno, sen arranxar. Motivos todos eles polos que o voceiro socialista cree que Compostela Aberta non sente a cidade. Compostela Aberta non sinte esta cidade. Eu teño que sacar esa conclusión. Eu non podo pensar que sexa tanto un problema sistemático de incapacidade. Non pode ser. O problema é que non sinten a cidade. O problema é que non sinten as festas da Ascensión. Non lles evoca a súa infancia. Non lles evoca todo o que representa a festa da Ascensión, pois da Carballeira da Santa Susana, o polvo, as atraccións, os rapaces, as rapazas. Así as cousas, agora queda por ver como se presentará a Alameda unha vez rematadas as festas. Que a cidade está de festa tamén se fai notar máis alá da Alameda. No Ensanche podemos desfrutar estes días de dúas feiras, unha de artesanía e outra de agricultura ecolóxica. A Fundación Santiago Centro súmase ás festas da Ascensión, organizando entre mañá e o domingo unha feira de arte e artesanía e outra ecolóxica labrega. O obxectivo de ambas, que levan por nome Compostela Art e Compostela Eco, non é outro que dinamizar o comercio no Ensanche.
E dende o Concello de Santiago non podemos facer outra cousa que apoiar estas accións, estas medidas que nacen fundamentalmente tamén do interés de promocionar, en este caso, o comercio, o mercado local de proximidade, que son obxectivos prioritarios que nos marcamos no goberno da cidade. Ambas feiras, Compostela Art e Art Compostela Eco, nacen co obxectivo de asentarse tamén como dúas feiras locais estables na nosa cidade, que é a capital de Galicia e centro estable dunha ampla área xeográfica de influencia e tamén polo que suscita de atracción turística para as persoas que nos visitan. A Feira de Arte e Artesanía constará de 28 expositores ubicados na Carreira do Conde. Os artesáns proceden de toda Galicia e os produtos que irán dende complementos, esculturas, madeiras ou cerámica foron seleccionados pola súa calidade. Na Feira Ecolóxica Labrega, que estará instalada na Praza Roxa, poderemos degustar queixos, viños, doces ou conservas con certificación do Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica. A parte destas dúas feiras, o Mercado Art e Eco contará tamén co espazo Ecogastro, toda unha ruta de tapas e menús elaborados con produtos ecolóxicos certificados. En determinados establecimientos hosteleros de la ciudad, durante el día 2 al 8 de mayo, se van a servir tapas con producto certificado por Compostela Eco. Entonces, va a haber un concurso que cada persona que tome estas tapas va a entrar en el concurso de un premio de 3 vales de 150 euros para gastar en los comercios asociados a Santiago Centro. Ademais, tamén haberá obradoiros de cociña e cultivo e de cerámica e madeira, así como degustacións gratuitas de pratos elaborados con produtos ecolóxicos. A abstención non era o único asunto, por certo, do que tiña que falar hoxe Paco Reyes, e que despois da renuncia da número 2 do partido en Santiago, socialistas composteláns están á espera de se asume o cargo Antón Barba, que tería que deixar de ser funcionario no Concello. A seguinte na lista é Beatriz Estévez, que leva militando nos últimos meses en Podemos. Podería renunciar a esa acta ou podería quedar con ela, xa que as actas de concelleiro son a título persoal. O que digo é moi claro que o comportamento, parece que habitual, non? O comportamento recto sería, se ti non coincides xa con un partido político no que estabas militando, presentas a túa petición de baixa e a partir de aí eres totalmente libre para militar onde queiras e para participar nas candidaturas electorais dos partidos que ti entendas oportuna. Nestes momentos, o número 5 non é Beatriz Estévez, é Antón Barba. E o que estamos facendo é analizando as posibilidades para que Antón Barba poda incorporarse a esta agrupación, que vai ser unha incorporación, ademais, moi positiva, porque vai aportar un gran coñecemento deste Concello. Mais cousas, a Universidade de Santiago vén de presentar o seu programa do Campus de Linguas de Verán. En total, ofrecen 34 cursos repartidos entre Santiago e Lugo, dirixidos á comunidade de estudantes e tamén a maiores de 16 anos. Podemos atopar un pouco de todo, dende euskera ata chinés, coreano, ruso ou mesmo lingua de signos. A Universidade de Santiago presentou esta mañá a oferta do Campus de Linguas de Verán, que porá a disposición de estudantes universitarios e calquera outra persoa maior de 16 anos, 34 cursos, arredor de 300 prazas entre o campus compostelán e o de Lugo, ademais de inglés, francés e alemán, que serven para preparar tamén as probas de competencia lingüística que exixe a USC. Tamén se pode estudar no nivel de iniciación árabe, coreano, checo, chinés, eslovaco, ruso, sueco ou xaponés, entre outros idiomas. Complementa a oferta dos cursos semestrais e aínda algúns anuais que temos no Centro de Linguas ao ano académico. Neste caso, hai algunhas novidades tamén, porque a oferta no verán sempre máis ampla. Neste caso, tamén ofertamos outras linguas que incluso poden ser como novidade noutros campus de España, noutras universidades non teñen a oferta tan ampla. A oferta tamén inclúe clases de galego para non falantes e mesmo lingua de signos.
Ademais, inclúense algunhas actividades complementarias, como concertos. Os cursos realizaránse entre o 11 e o 22 de xullo e as inscricións poden facerse a través da web da USC. E dentro da rolda de visitas que está a manter a concelleira de Políticas Sociais Concha Fernández con entidades asistenciais da cidade, hoxe achegouse acompañada do alcalde Martiño Noriega á sede de Aspanaes, unha asociación que se dedica a axudar a persoas con autismo. Esta entidade ensinoulles o seu traballo e tamén aproveitaron para comunicarlles as súas necesidades. Aspanaes leva 37 anos axudando as persoas con autismo e as súas familias. Trátase dunha asociación sen ánimo de lucro que naceu da man dun grupo de pais e nais e que hoxe atende a máis de 1.800 persoas na provincia da Coruña. En Santiago, con sede case dende o principio, atenden a unhas 160 persoas con problemas de autismo. É unha asociación que hemos formado os pais. Fai 37 anos que naceu a asociación. Cando empezamos éramos, 6 pais e nais que buscaban a resolución das necesidades dos seus fillos. Demandas que temos, primeiro, a atención temperana, que é moi importante porque estábamos falando ahora coas profesionais, o feito de que os nenos sexan atendidos, teñan diagnóstico ou non teñan, porque o estímulo, a comprensión do lenguaxe, a comunicación, fainos axudalos a medrar e a mellorar nas súas capacidades. Esta mañá o alcalde Martiño Noriega, acompañado da concelleira de Políticas Sociais Concha Fernández, visitaba esta sede de Aspanaes. O obxectivo era coñecer as súas necesidades e tamén o traballo que realizan dende a asociación. Para nós, é un exemplo, e lá acabo de falar que o 90% dos nenos e nenas están en escolarización combinada, quere decir que están aquí nos centros educativos ordinarios, e logo un exemplo específico, valioso e exitoso de coordinación e colaboración entre entidades sociais e as administracións públicas. Co Concello de Santiago manteñen un convenio xustamente para a incorporación comunitaria e social participando en actividades de ocio e tempo de lecer, que para que temos habilitado ese convenio. Esta visita enmárcase dentro da rolda de contactos que está a establecer a concelleira de Políticas Sociais con todas as entidades sociais de Santiago. E cambiamos xa de asunto, como dicíamos, mañá é día festivo, así que poden ir aproveitando para botar un ollo á nosa axenda cultural ou, senón, desfrutar tamén desas actividades por mor destas festas. Boten un ollo, de momento, á nosa axenda. E aínda que hoxe temos un día moi caluroso, parece que o tempo non vai acompañar para esa xornada festiva de mañá. Imos ver esas predicións da man de Meteo Galicia. Mañá xa non teremos o sol destes días, pois aparecerán as nubes e as chuvias que serán frecuentes toda a xornada. En canto ás temperaturas, as mínimas ascenderán e as máximas baixarán moderadamente. O vento será frouxo de dirección variable e aumentará en intensidade nos momentos de chuvia. O venres de novo agárdanos unha xornada caracterizada pola inestabilidade atmosférica. De feito, teremos ceos anubados e chuvascos xeralizados. Con todo, co avance do día abriránse tímidos claros e as chuvias faránse intermitentes. As temperaturas van sufrir un lixeiro descenso.
O sábado teremos unha mañá de ceos cubertos. Co avance da tarde comezarán os chubascos no sur das provincias de Pontevedra e Ourense, e xa pola noite xeralizaranse. As temperaturas mínimas van descender e as máximas subirán. O vento será frouxo do sur. Mañá xoves en Santiago amenceremos con chubascos que darán paso a ceos anubados pola tarde. As temperaturas mínimas subirán ata os 13 graus e as máximas descenderán ata os 22. O venres teremos chuvias toda a xornada, as temperaturas van descender de forma xeral e o vento será feble do sudoeste. O sábado a xornada estará protagonizada por ceos anubados, as temperaturas mínimas van descender ata os 9 graus e as máximas ata os 17. O vento soprará moderado de compoñente sur. Ata aquí o noso repaso informativo desta xornada de mércores. A continuación imos falar de máis asuntos de actualidade municipal en Santiago. Co voceiro do PP compostelán acompáñanos no preguntoiro Agustín Hernández. Con el volvemos e xa aquí nas Novas volveremos vernos no venres, xa que mañá descansamos. Graciñas por atendernos.